O Salón de Actos da Deputación de Lugo volverá a ser o punto de encontro. O vindeiro 27 de outubro dunha nova edición das Xornadas de Literatura Oral, que xa van grazas a firma dun convenio de colaboración, a Asociación de Escritores en Lingua Galega, levará diante un programa onde a muller será a protagonista. Estas xornadas poñen en valor A tradición oral é asegura a súa transmisión, xa que, ademais de reunir a destacados expertos, tamén se editan unhas actas que se distribuen nos centros de ensino e en nas principais bibliotecas da provincia. Desde a Diputación, levamos colaborando con estas jornadas desde o seu nacemento, al polo ano 2008. Según dos especialistas, a provincia de Lugo é a gran sustentadora da literatura oral de Galicia, unha tradición que fixo de notaria do papel da muller ao longo da historia sabíamos que era un tema que había que tratar en algún momento e que había que tratar como creemos que vai ser tratado, que okay? é desde unha postura crítica, analizando e revisando e incluso proponendo alternativas ao evidente machismo que ainda trascende a través da literatura oral Quero matizar isto, pero non só da literatura oral, tamén da literatura escrita está Eh, eh, impregnada dese machismo que moitas veces non sabemos distinguir. A xornada poderase recuperar na página web da Asociación de Escritores en Lingua Galega, a ELGA, a que xa máis de 11.000 persoas acceden cada día.